A guerra comercial de Trump contra a Unión Europea podería ter consecuencias na nosa economía máis próxima. O viño é un dos produtos que se podería ver máis danado pola posible aplicación dunha nova taxa do 25% para acceder ao mercado dos Estados Unidos. Aquel país é precisamente o principal mercado de exportacións pros caldos da denominación de orixe Rías Baixas. Si se confirma, es evidente que no es una buena noticia. Estados Unidos es el primer mercado internacional de Rías Baixas. Estamos vendiendo algo así como 2.300.000 litros en el 2018, con un valor superior a los 14 millones de euros aproximadamente. Y de producirse, de confirmarse esta noticia, es evidente que el producto se encarecería en Estados Unidos, con la consiguiente reducción de ventas. No sector consideran a medida inxusta e discriminatoria confían na capacidade de negociación de España e da Unión Europea. Entenden que o viño e o resto de sectores afectados son as víctimas dunha guerra que non vai con eles. Nada tiene que ver el productor, en este caso gallego de Rías Baixas, de uva o el pequeño bodeguero, con la guerra entre Boeing y Airbus. Boeing Airbus. Es decir, que es una medida discriminatoria e injusta. Na DO entenden que as consecuencias destas medidas serían globais, afectarían aos productores de Rías Baixas, pero tamén aos consumidores do viño nos Estados Unidos. Tampoco tienen ninguna culpa de la guerra entre Boeing y Airbus, y va a ver cómo los vinos europeos que él está acostumbrado a beber se le van a encarecer de precio. Por lo tanto, es una medida que se vuelve contra ellos mismos. O ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación en función reunirase o vindeiro luns coas comunidades autónomas e o martes cos sectores agroalimentarios afectados.